Bos días e benvidos a sexta edición do Tico Diario, un programa informativo diferente con protagonistas que vos resultarán familiares. É mércores 9 de maio e comenzamos coa noticia da semana da man da nosa compañeira Miriam Rodríguez. Bos días, Miriam, que nos traes hoxe? Bos días, Alex. Pois verás, imos falar dunha iniciativa a prol do noso idioma e a nosa cultura. Referímonos ao Correlingua. Preto de 3.000 alumnos da nosa provincia participaron nesta edición, que se celebra esta semana en Lugo, Monforte e Mondoñedo. O obxectivo é promover o uso do galego entre as novas xeracións. Contámolo no seguinte vídeo. Eles xa están listos para unha nova edición do Correlingua na provincia de Lugo. Unha actividade cultural, pero tamén reivindicativa e imprescindible xa na provincia para a pervivencia da nosa lingua. Si temos en conta esas estadísticas que nos din que cada día perdemos máis galegofalantes, a verdade é que a implicación das administracións debería de ser cada día máis forte. 3.000 alumnos de 56 centros de toda a provincia participarán esta semana no remate dunha actividade na que se traballa durante todo o curso. Iníciase no primeiro trimestre coa convocatoria de concursos por medio dos cales o alumnado reflexiona sobre a situación do noso idioma e crea os seus propios argumentos, manifesto, vídeo, banda deseñada. No mes de maio celébranse as carreiras pola lingua que percorren todo o país, sacando á rúa esta mensaxe. A mensaxe deste ano é a lingua non para. 18 anos de loita para achegar a lingua e unha parte da cultura galega aos máis pequenos. A lingua é a nosa identidade cultural e é o que nos identifica como un país, como ciudadanos galegos e como ciudadanas galegas. Polo tanto, eu creo que é imprescindible seguir afondando. Cada vez somos menos galegofalantes, sobre todo con máis incidencia entre a poboación máis nova, e non queda outra máis que traballar e facelo ademais con iniciativas deste tipo que se inculcan desde que os pequenos están iniciándose na fala e facelo ademais coa nosa lingua nai. Estamos vendo que neste momento, en vez de haber un repunte hacia o galego, hai un retroceso do galego. É unha mágoa porque o galego non cabe duda que a nosa cultura, forma parte da nosa cultura, sería, como decía antes, unha mágoa que se perderá este galego. Porque ao final a cultura e a lingua unen e nós non podemos deixar que a nosa lingua esmoreza, porque senón a nosa historia e a nosa cultura acabará tamén por morrer. Lugo, Monforte e Mondoñedo xa se preparan para loitar a prol da nosa lingua. Pois aí queda a noticia desta semana. Trasladámonos agora á Trabada. Alí está o noso corresponsal Pablo Guntiñas. Pablo, hola, por que estás hoxe aí? Ola a todos e todas. Pois veredes, neste concello da Mariña ven de celebrarse a primeira festa de enfariñada, un prato típico da zona. Centos de persoas acudiron á cita para degustar este manxar, elaborado coas receitas das avoas. Nós tamén estivemos para amusarcho. Non te perdas esta reportaxe. Aquí a teñen, é a típica enfariñada de Trabada. A que este domingo e superando todas as expectativas, na súa primeira festa de Exaltación encheu de xente a localidade mariñá. A verdad é que está sendo un éxito totalmente, como podedes ver, pois temos stands de artesanía, temos as mulleres da Asociación de O Marco da Pena Verde cociñándonos, tamén aos do Club Trabada Futsal servíndonos a bebida e unha excelente demostración de cestería gracias á colaboración da Diputación de Lugo. As tixolas das mulleres rurais da Asociación de Pena Verde encargadas de cociñala non pararon. A receita, a tradicional, como a facían as avoas das avoas. Eu pago a bulto, eu meto ovos, auga, sal e despois fariña, hasta que teña unha masa un pouquiño consistente. Os que quixeron probala tiveron que facer cola, pero a espera compensou. Moi buenos, e feito co torremiño moito mellor aínda. Ademais están no seu punto. As cociñeiras, perfecto, un 10 valen. Moi bonito. Para min. É o primeiro ano, pero estou encantada. Esta nena chegou das primeiras para saborear con tempo o seu prato favorito. É un prato que lle encanta, xa o viu na casa da abuela, lóxicamente, entonces xa se foi acostumbrando a él, e desde pequenichiña é un prato que poden comer desde moi nenos. Semella as migas e os faragullos, pero ten pequenas diferenzas. Unha delas é que incorpora torrezos. De cando era nena, pero facíano de outra forma.
facíase enfariñada como se fora unha filloa gorda. Ahora desta forma non. Un prato de obrigado cumprimento nas mesas das casas trabadenses, polo menos cada semana. Unha vez á semana casi sempre, Sí, é típico de aquí. Que quere cruzar fronteiras e converterse nun dos principais reclamos gastronómicos da Mariña. Que boa noticia e que boa pinta ten eso. Haberá que acercarse por ali a probalo. Sigamos con o noso informativo. Chegamos agora a Tico Enquisa. Ola a todos e todas. Hoxe estou reunido cos seguintes compañeiros que les vou pedir colaboración para a seguinte pregunta. Ola, compañeira, cal é a túa afición favorita? Ola, boas tardes. A miña afición favorita podería ser ver series, que encántame bastante, e sobre todo as de misterio e romanticismo. E por qué? Porque gústame. Ola, compañeiro, e a túa cal é? Boas tardes, a miña afición favorita é xogar ao futbolín. E por qué? Porque é divertido e estou cos meus compañeiros. Ola, compañeira, e a túa afición favorita cal é? Eu creo que ver Netflix. Por qué? Porque me paso moi ben. Isto é todo, compañeiros. Ata pronto. E ata aquí a actualidade. Así despedimos hoxe este Tico Diario. Moitas grazas aos participantes do IES Río Cabe de Monforte pola súa colaboración, así como a todos os que fixeron posible facer este programa. Imos agora coa información do tempo. Bos días. Estamos experimentando nestes días inestabilidade no tempo. Temos unha primavera atípica, así que imos ver que vai pasar nos próximos días. Vemos que temos unha fronte fría entrando, unha pequena borrasca nas Azores, que está penetrando na península e co cal imos ter baixada de temperaturas nestes días, tempo inestable. No mapa de Galicia podemos ver esta inestabilidade, temos un pouco de sol polo norte e o oeste, pero polo centro da provincia de Lugo e a Coruña vemos un pouco de chuvia e, xa centrándonos en Lugo, vemos que van baixar as temperaturas, isto vai deixar chubascos no centro da provincia, pero pode ser un tempo inestable, como quando estamos con instabilidade, nubes e claros, chova pode pasar de todo, pero para máis información visiten Meteo Galicia, que aí os van informar moito mellor. Boas noites, ata mañá.